Hola, benvidas, benvidos. Ben, iba a facer a presentación Xosé Manuel Carril de Galiza Cultura, pero disculpou a súa presencia, non pode estar hoxe. Entón vou falar un pouco de Galiza Cultura. Dende o ano 2023, Galiza Cultura está a promover a celebración do Xamaín, popularizando a obra de teatro Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete, primeira edición hipotética no ano 1922. O esquelete protagonista relata-nos as súas memorias que recollen as peripecias dunha existencia máis alá da morte. O esqueleto protagonista, soterrado nun cemiterio de cidade, refírenos diversas situacións que el pode ollar grazas a contar cun ollo de vidro. Este é o disfarte simbólico para transmitirnos as preocupacións do autor pola realidade deste mundo, que era a realidade galega de comezos de século. As loitas populares labregas con episodios trágicos en Oseira, Nebra ou Sofán, o pai fracasado na emigración, o catequismo, a defensa do idioma galego, en fin, temas que en parte siguen sendo moi actuais. Por poñervos un pouco para que entendades mellor a obra, ainda que eu creo que se entende ben. Bueno, e primeiro dicir, perdón, que as asociacións que estamos facendo isto, todas de Galiza, pertencemos a Galiza Cultura, e somos a Asociación Cultural O Facho, da Coruña, a Asociación Cultural Tempos Novos, da Coruña, a Asociación Veciñal da Agra do Zan, da Coruña, e a Asociación Rosín Roxal, de Paderne, moitos coñeceredes. Bom, para explicar un pouco, para que entendades un pouco mellor a obra, pois é iso, que Castelao, por un enterrador, consigue un ollo de vidro e unhas memorias dun esquelete, que foi unhas memorias que escribiu un esquelete, porque grazas a ter o ollo de vidro é o único que pode ver no cemiterio, non? Entón, pois Castelao xa nos di, isto é o que ides ver, as memorias. E a continuación vemos o mundo do cementerio, os personaxes que son iguais os mortos que os vivos, as cousas que pasan, os distintos cousas que teñen crítica social e que teñen humorismo. E despois, ao final de todo, volve a salir Castelao e como ten o ollo e unha libreta e un lápiz, vai a un cemiterio de aldea e vai un amigo del que está ali soterrado e deixalle o ollo e a libreta e o lápiz dicíndolle, deixo isto para que vexas e escribas. Dentro dun tempo verei aquí e se o que está escrito é de algún interese, pois publicarei. Bom, pedirvos que apaguedes os móviles, que silenciedes os móviles, por favor, e que gocedes da obra. Moitas gracias. Debaixo do humorismo hai sempre unha grande dor. Por iso, no ceo non hai humoristas. Mark Twain. Certo día, fitoume unha vaca. Que cuidará de min, pensei eu. En aquel momento, a vaca baixou a testa e segueu comendo na erva. Agora xa sei que a vaca somentes dixo: Bo, total, un home con anteollos. E ao mellor eu non son máis que o que coidou a vaca. Pero é a miña ledicia de pensar que cando a miña calibera este ao descoberto, xa non poderá xulgarme ningunha vaca. A morte non me arrepía. E o mal que lle desexo o meu inimigo é que viva até sobrevivirse. Eu son dos que apertan a cara para palpar a propia calibera e non fuxo dos cemiterios sen deixamais. Tanto é así que teño un amigo enterrador nun cemiterio de cidade. Bom, este amigo non é realmente un amigo meu, é somente un obxeto de experiencia, un coelliño de indias. Un enterrador sabe sempre moitas cousas e contas con humorismo. Un enterrador de cidade que dispe descalza os mortos para surtir as tendas de roupa bella,
Tente que ser un home que lle compre un humorista, un enterrador que se acabou a soldada cos dentes de ouro das caliveras, tiña de ser meu amigo. Este enterrador tense por home de ben e contame cousas tráxicas que fan rir e contame cousas de rir que arrepían e coas sorpresas da súa conversa foxen as horas sen decatarme. Bom, o conto foi que un día collín camiño do cemiterio e atopei o enterrador un pouquiño non sei como e despois de falarnos moito dixo que tiña de contarme en segredo unha cousa sempre que eu fose home de ben e amigo leal. Eu fiquei un pouco encorado polo medo a sorpresa descoñecida e despois de collerme polo ombreiro e arrechegarme os seus beizos podres a miña orella, díxome paseniñamente: atopei uns papéis nunha caixa que non sei de quen sería. O esquelete tiña na calibera un ollo de vidro que me fitaba con xenreira. E o enterrador sacou dos rentes do coiro uns papéis enrugados. O enterrador non sabía ler e dounos a min para que llos lese. Eran cachos de periódico, papéis de fumar, todos numerados. E no primeiro deles campaban estas verbas: memorias dun esquelete. Aquela letra era traballosa de ler, estaba feita con garabullo. Cando rematei a leitura, xa era entre o fusco e lusco, e o enterrador, moi amucado, díxome que se non fora por Deus, íñase o esquelete e escachaba a calibera con sacho. Despedinme dil, e cando xa ia a camiño da cidade, oín que me chamaba dende a porta do cemiterio: Oi, Peñanco. E despois, a seniño e moi solerniñamente, deitoume na orella esta pregunta: Vostede que é médico non sabería que merca ollos de vidro? E por 4 cartos fíxenme dono do ollo de vidro e das memorias. As memorias do esquelete é o que ides ouvir. Escoitade, pois, a voz dun home do outro mundo, pregando-vos para adiantado que non me fagade solidario das súas ideas. Escoitade. Memorias dun esquelete.
Eu nascín, medrei e fixeme home. E un bo día enfermouse un ollo. Fun aos médicos e lamberonme unha manchada de cartos. E no remate de contas, o ollo xandar xandou, pero quedoume grolo. Por aquel tempo, tiña un galo tan amante que viña a comer na miña man. Chamábanlle Tenorio. Un día, estando eu agachado cos graos de millo na cunca das mans, deuse cara a min, paseniñamente, tripando a terra con aquel de señorón Fidalgo. Plántase diante de min, ergue o pescozo, pra fitar de perto, fica esborronamente aquel meu malfadado ollo grolo. Caminando que sería cousa de manxar, aceitou un peteirazo tan ben dirixido que me deixou torto. Agora sí, os médicos, despois de lamberme outra manchada de cartos, puseron un ollo de vidro tan ben imitado que bulía todo. A cantas mulleres engallolei chiscándolle o ollo de vidro. Morrín entre cobertores, como morren a cotíos vos homes, e ben afeitado, e ben penteado, e co meu traxe dos días de festa, que, por certo, levou o enterrador o día seguinte de enterrarme. Fun para debaixo dos terróns, sen que ninguén se lembrase de quitarme o ollo de vidro. Deitado na miña caixa de pino, repousei moitísimos días, tantos que perdín a conta. Apodrecín a siña e, aos poucos días de enterrado, comenzaron os vermes a facerme cóchegas. Compre dicir que aquí non está permitido presentarse en sociedade con farrapos de carne fedenta apegado nos osos, pois os esqueletes que non ven nin comen ulen tan ben como os vivos. Así foi que, na mentras os vermes non manxaron a pouca frega que trouxen, non puden erguerme. Foi unha noite de luar cando saín da cova por primeira vez. Traballiño costoume desentrolle as pernas e, cando me erguín e botei a miña cachola fora da terra, fiquei pasmado. Aquel ollo de vidro que de nada me servira na vida, sírveme agora para mirar. Tolo de contento, quitei o ollo, dinlle 4 bicos, muá, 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 e volvino a por no seu sitio. Dun pulo, brinquei da cova e fun caro rueiro dos esqueletes. Os esqueletes son tan parvos como as persoas. Abonda dicir que non pensan máis que en beilar. Para min, todos os esqueletes son o mesmo. Pásame neste mundo de osos o que me pasaba no outro cos negros, que todos parecían iguales. Entropesiles entre sí coñécense moi ben. Debe ser porque eles son cegos e eu vexo. De ollar aos meus compañeiros bailando como se fosen osos ao son da danza macabra de Sensais. Afasteime do rueiro e reparei nun esquelete que estaba sentado nunha campa e que tiña a calibera ladeada e expresión de tristura e malenconía neste mundo. Chegueime aí e fitei como na caixa dos cadrís. Tiña un esqueleto
pequerrichiño. Axiña decateime que era un esqueleto de muller e inquirín a Garimoso. Será vostede algunha das mulleres que mataron en Oseira, Nebra ou Sofán? Non, señor, non. Eu morrín de tristura. Despois reparei que nos osos dos cadrís non tiña buraco de bala. Moi fonda debeu ser a tristura. Sí, señor, eu morrín namorada do home que apodrece debaixo daquela pedra. E ollando a pedra, puiden ler un epitafio en verso castelán. E pendurado da cruz, ollei un retrato con marco de varilla dourada. Era un sarxento de bigote arrichado, fumando un puro con anilla. Non quixen saber máis e fume deitar. Nestes días hai moitos enterros. Non sei se haberá andacio, porque revolución non debe habela coa cobardía que teñen os vivos. Bueno, se cais haxa folga de médicos, aunque non coido que os médicos poidan evitar a mortandade. A carón de min enterraron un, e para sair de dúbidas peteille na súa caixa. Hai andacio na cidade? Eu que sei. Respondeu-me unha voz como se saíse dunha boca chea de papas. Debía ter xa podre a lingua. E logo vostede non sabe de morir? Eu peguei un tiro. Díronme ganas de rir, pero non puiden. Os esqueletos non rin a cachón. O bandullo é a fonte da gargallada, e sen gargallada... Ese bandullo non pode haber gargallada. E logo, e la haberá folga de médicos? Non hai folga, non. Pois de noite de enterrarme dous médicos arremangados con os cortadores, abriron a cachola con serrón. Perto de min repousa un zapateiro. Contoume as súas coitas nun tono menor. Eu tiña unha voz de trono, unha voz que metía medo de fonda que era. E en calidade de fenómeno, entrei como baixo en Orfeo. Mas, ao pouco de entrares, o director díxome que desafinaba e tiveron o callo de botarme fora. Deu regalárame cunha gorxa, pero non me dera a orella. Tan magoado fiquei que perdín a cor e folgas pro traballo. Desganeime, enflaquecí e púxenme a morrer. Todas as noites escoitaba os ensaios do Orfeón acochadiño nas tebras da rúa, sospirando arreo coa alma doída. A tristura foi estruchándome a caixa do peito e no derradeiro ensaio do Orfeón fuxeu a vida de mí non suspiro velaíño. O probe zapateiro morreu de saudade. Por matando tempo, fun ao cemiterio civil. Ali non se vela, ali todo é serio. Cando entrei, funme cara un fato de esqueletes que estaban escoitando a leria dunha calibera que tiña un buraco
século XIX. As súas verbas tiñaos a todos coa boca aberta. Pero, na media hora que estiven escoitando, nin tan sequera puden apañar unha idea. Aquel suicida tiña un só ideal, a república. Eu, no mundo, tamén fui un pouco republicano, aunque nunca pensei que a república fose dabondo para gobernar España. O que máis me fideu daquela xente foi que non quixesen falar galego, sabendo que os esqueletes non poden falar ben o castelán. Non ten volta que darlle. Se engorxa, non pode pronunciarse a J nin a G fortes. Oíndolles dicir que o progreso vai cara a unidade, tomei a parola para aclarar que o progreso iña cara a armonía, e que se ese progreso fose cara a esa unidade antipática, antiestética, antinatural e criminal, por riba do progreso está a perfección. E que nós, os galegos, por un desexo de perfección e por unha dignidade que xa vai sendo dignidade persoal, non debíamos consentir que na fala dos nosos avós se expresase somentes a incultura que lle debemos ao centralista. Naquele intre esquecime que non era home nin suxeto de dereito. Ai, eu xa morrín e non son nada, e aínda serei menos cando a terra me coma de todo. Comprendendo que era no mundo dos esqueletes, volvín a decir: como queredes falar castelán se non tendes gorxa? Aínda non rematara de ceibar a derradeira verba cando un esquelete barudo e forte, turrando por min, afastoume daquela xuntanza dicíndome: vostede facer mal falar con oitocentistas. Era un inglés que falaba galego. Son moi amigo do inglés. Xuntos paseamos moitas veces. Antes saímos do cemiterio e fomos pola estrada falando de mil cousas. Por certo, que un mozo que ia tocando no acordeón un paso doble flamengo, ao vernos, guindou cos correntaparcos. Así lle chamaba eu cando vivía, e fuxiu como un lóstrego. O inglés e máis eu choutábamos para botar fora a risa que tiñamos na alma. Voltándonos ao cemiterio, falamos da terra. Moito falan da terra os vivos. Unha cousa é a terra e outra cousa é a paisaxe. Para os vivos, a terra é unha cousa ben fermosa. Por certo, para os mortos, a terra son as cebras. Eu penso que non morreríamos se a terra non precisase de nós para botar erviñas e floriñas e lucirse a conta dos apodrecidos. Sei que foi María Guerrero quen, nun intre de cursilería e para engaiolar a un fato de galegos papás, doulle un bico a unha manchada de terra galega. Mellor fora que mi casa colla dun pino ou botona dun carballo. A terra galega metida nunha ola é como a terra castelá, poño por caso de comparanza. Os irmáns pinos
e os irmáns Carballos, que a tragan a terra, ise sí que son galegos. Acabo de descubrir un gran defecto no inglés. O descubrimento costoume unha fonda pena. Parece mentira que unha alma tan ergueita e tan intelixente teña un humor tan pouco nobre. O inglés ven a buscarme quase que todos os días a miña cova, e como eu son un gallán parguerle, ele entretense falando e xogando co esquelete dun rapaciño que repousa a cabo de min. Ollade que clase de xogo entretiña o inglés. Dáballe un guindamazo coa calibera ao rapaz e tiráballe con el ao chan e despois poñíase a choutar. O probe do esqueletiño cacheaba atentos a calibera e despois poñía no seu sitio dicíndolle o inglés: Que mal lle fixen eu? Estéase quedo. O inglés prometía estarse quedo. E axiña volvía a guindarlle coa calibera ao probe esqueletiño. E así fixo moitas veces. Eu, cando tal reparei, arrepuxen o inglés, que me respondeu fríamente. Min divertirme moito. Mir sentir non ser do outro mundo para doar ao rillote unha esterlina. Os obreiros no mundo queren as patacas baratas. Os labregos queren a suba das patacas. E hai homes que non viven das patacas. Aquí as patacas non son problema ningún, mas polo que fomos no mundo respecto de as patacas, dividímonos en dúas castes. Hai no Camposanto un pataqueiro que morreu de fame e hoxe ten mausoleo de mármores. Foi home de gran merecimento na vida, mas agora é insoportável, en forza de coidar que non haberá no mundo que unha vantaxe como poeta. Outro esquelete de mausoleo de mármore foi un americano que, farto de engaiolar os indios no Chaco con toas de vidro, morreu en arrecendor de santidade, deixando cartos para escolas e hospitais. O seu mausoleo ten no peruco de todo un símbolo da caridade en figura de ama de cría. Tiña este filántropo, aínda conserva un bisoñé que me fai choutar coa risa. O filántropo e máis o poeta téñense moita xenreira. O filántropo di que o poeta non fixo máis que macanas, supoño que era dicir versos. E o poeta di que o filántropo foi unha besta, desas que sobre o ben e o mal consultan simplemente o Código Penal. O poeta non é ben asisado, anda sempre pedindo emprestada unha calibera para recitar un monólogo de Hamlet, e aínda fai outras tolerías. O filántropo non fai, nen di nada que mereza contarse. Sen diñeiro, ten mortas todas as súas actividades. Agora xa sei por que o inglés me tiña en tan grande estima. Xa o vexo. Pediume emprestado. Mas eu, con moi alumiñantes verbas e con moi boas razóns, díxenlle que non lle emprestaba. Debaixo dunha cruz de pau, mal pintada con ferruxe, repousa un esquelete que, segundo fala, foi tan desventurado noutro mundo como é feliz neste. Eu era criada de servir. Aunque non era bonita, tiña mocedade. Un día caeu un dente, e certo demo de señorito,
que andaba faguéndome as beiras, ofreceume cartos para ir ao dentista. Mireime no espello e asiña comprendín canto me afeaba aquel portelo na boca. E tanto esgarabellou o señorito na miña tolería moza que díxeme polo dente. Ai, aquel dente gustoume un fillo. Aquel fillo gustoume o creto. E canto tiña de boa moza. Caín a rolos e atopeime coa morte, sen saber o que era un traxe de seda nin un grolo de champán. Fea vivín, mallada e batida. Agora podo dormir. Esta sinxela leña deixoume amaiada. Lémbrome que sendo un rapaz chegou o meu pai de América. O prove non trouxo máis que uns borceguins vellos e un tarro mediado de bicarbonato. Viña enfermo e morreu axiña. Sempre chorei o fracaso de meu pai e, na miña admiración de fillo, tíveno polo máis bo, arriscado, intelixente e forte do mundo inteiro. Aquelas terras lonxínquas que fugaron a vida do meu pai foron arreo maldecidas por min. Meu pai era digno de volver san e millonario. Onde no Rueiro falábamos das nosas vidas e chegou unha vez de contar a miña. Ainda non rematara de contar cando un esquelete, deses esqueletes que parecen parvos, ergueuse como un lóstrego e doume tan forte aperta que me rompeu unha costela. Era meu pai. Con certo esquelete que trouxo na cachola unha biblioteca inteira, falo de moitas cousas. E de todas sabe moito o meu amigo. De todas sabe moito, menos do que é o humorismo. Cando chegamos nas nosas conversas a tal punto, o meu amigo fai 4 ou 5 funambulismos filosóficos, estudia o humorismo dos grandes humoristas, foxen as horas e nun remate de contas ficamos sen saber migalla do asunto. Ás veces parece que se vai chegar á definición e de súpeto enguedella máis o fío. Un esquelete ten de ser humorista e un esquelete galego moito máis aínda. Un galego é sempre socarrón ou humorista. E a socarronería é o humorismo dos incultos, así como o humorismo é a socarronería dos cultos. Un esquelete galego que trouxe unha biblioteca na cachola debería definir o que é o humorismo. E non o define, e según di, non houbo quen o definise aínda. Eu, que non trouxe máis que 3 ou 4 libros na cachola, poñolle exemplos como estes. Un rapaciño pequerrechiño escacha unha botella de aceite nas pedras da rúa e o proviño chora. Un home gordo, dende a porta dunha tenda, olla ao rapaz e rirse. Cantas dúas figuras lle interesa máis o humorista? Por a porta dunha igrexa saen 2 noivos acabados de se casaren. A noiva, mal pocada polo que leva de 7 meses, na porta da igrexa hai moita xente. Unha muller gorda abanea o bandullo coa risa. Un home que ten un libro debaixo do brazo olla sereo a escena. Unha muller do pobo cunha cara doída. Outra muller, tamén do pobo, enruga o nariz e rosma polo baixo verba como a ista. Sin vergonza. Quen desta xente é humorista? Un médico cachea o vacío de coc no esputo dun seu amigo e de súpeto ergue a testa, respira forte,
Acariño o microscopio e di suspirando: Atopeino! o de ser humorista este home. Vestir un rapaciño de toureiro ou de militar no antroido pode ser humorismo. Direille. Contesta sempre o sabio Esquelete e non di nada. Eu en podía escribir algo sobre a Santa Compaña, mais o pobo galego ficaría sen un misterio nas longas noites de inverno, cando o maxín ferve na cachola como o caldo no pote. Non, eu calarei como unha estoa. O que anda cos mortos, que perda a cor das meixelas, que enfraqueza e que morra. A Santa Compaña fai falla nas cociñas mornas ao redor da lareira, cando zoa o vento nas terras da noite. Oxe, meu pai, cun lagarto apreixado nas mans, faloume deste xeito. Teño de ir ao San Andrés de Teixido para cumplir unha oferta que fixen e non cumprin en vida. A miña alma ten encarnar niste lagarto e moito tempo tardarei en voltar. Recoméndoche que teñas conta da miña cova e que de vez en cando botes un ollado ao meu esquelete, pois teño un viciño coxo e pode roubarme unha perna. Quixera estar soterrado nun cemiterio aldeán, no adro de Irexa, con que ledicia escoitaría nas mañás ledas do domingo as conversas dos feligreses. Neste cemiterio de cidade, as xentes non veñen máis que a falar dos mortos e cantas parvadas din. Logo, meus compañeiros, afeitos ás regalías do outro mundo ou fracasados na vida, non fan máis que laiárense polo que perderon ou polo que non conqueriron. Dende fai tempo, veño reparando que un home de carne e oso sae dunha cova, gabea pola parede do cemiterio e foxe cara a cidade. Dalí a 2 ou 3 horas, volta pro cemiterio ensumíndose nun deciramen debaixo da terra. A primeira vez que tal reparei, non quería dar creto ao meu ollo, mais o caso repetiuse noites veces arreo. Unha noite puxenme ao axexo, agardando que xurdise da terra e fun detrás dil. Corría o condenado, mais eu, escorréndome polas sombras dos muros, non quitei o ollo de enriba dil. Chegou ao curco máis probe da cidade e parouse diante dunha chouza, entrando despois nela por unha rendixa da porta. Eu ruí o tellado e saltei a horta que daba detrás da chouza, e por un buraquiño puiden fitar a estea máis arrepiante que puidera imaginarse. Unha lampariña de aceite alumeaba mornamente a cariña fraca e encobeirada dunha rapaza que dormía nun leito misérrimo. O fantasma chegouse a ela e estivo unha chea de tempo cos beizos pousados no pescozo da rapaza. Cando se ergueu, tiña a boca ourelada de roxo, na mentras do pescozo da rapaza corría un fío de sangue e na pele da súa cariña fraca arrufiaba a brancura da morte. Aquel fantasma era un vampiro. O seguinte día, o fantasma chuchou o derradeiro sangue que podía dar a probe rapaza. Cando aínda estaba quente, a derradeira badalada das 12 horas, no campanario de Irexa, ouvearon os cans ventando a morte.
Sigueu chuchando o sangue de máis vítimas que iñan morrendo como as lámparas de aceite chuchadas polos morcegos. Quixen saber quen fora o vampiro no mundo dos homes e fun ler o seu nome de bronce no rico mármore da campa. O nome só abondoume. Fora un canalla que roubaba para dar regalía ao seu bandullo de porco. Dona da xusticia roubaba dende a súa confortável casa. Para que decir máis? Era un cacique. Eu quería atopar a maneira de darlle morte ao vampiro. Busca por aquí, cachera por acolá, non pude aprender nos curruchos do Maxín unha boa norma para matalo. E quixen falar co esquelete que trouxo unha biblioteca na cachola para ver se me daban luces a súa conversa. No vampirismo creen moitos povos. E hai moitas probas judiciais de aparicións de fantasmas que chuchaban sangue das persoas. Mas eu coido que non se lle debe dar creto a semellantes contos. Fuxiron os tempos en que o verdugo queimaba os cadáveres sospeitosos de vampirismo. E hoxe non se permitiría en ningures espetar unha estaca no corazón dun cadáver. O meu amigo, cheo de ciencia oficial, moqueábase das xentes sinxelas que creen nos vampiros. Eu guardei o meu segredo para non pasar por parvo e seguín preguntando solemniñamente. Hai sabios no mundo que creen no vampirismo? Hai nos. A fundadora da Teosofía fala diso e conta moitos feitos. Se mal non me lembro, acolle a explicación por fenómenos de causa física. Cando un morto aparente estivo moi apegado á materia e foi na vida un malvado, o corpo astral, envolto no dobre etéreo, sai da sepultura, con obxecto de manter o corpo físico con sangue que chucha das persoas vivas. E desta maneira perpetúase o estado catalético do soterrado. O corpo astral comunica o sangue dun xeito aínda descoñecido, pero agarda que calquera día sexa explicado polas ciencias psicolóxicas. E vostede, ni xa tan siquera ten dúbidas? Eu son un home ben asisado, non creo. Aunque, de certo, fanme cavilar certas cousas, como son as mortes aparentes, e o feito de haberense atopado cadáveres que aínda tiñan as carnes moles, os ollos abertos, o collo sonrosado, a boca e o nariz cheos de sangue fresco, que tamén xurcía das feridas que, por asustizamento ou asasinato, lles produceran a morte. Tal contan vellos documentos. E de que maneira podería dárselle morte ao vampiro? Pois, para arredar o corpo astral do físico, non hai outro remedio que queimar o cadáver. Non quixen saber máis, afasteime da miña biblioteca e fun pensando pros meus adentros. Vampiros hainos, pois logo, polo sí ou polo non, debían queimarse a todos os caciques. Os caciques son capaces de facerense os mortos para seguir vivindo a conta dos mal tocados. Xa que escoitarse as memorias do esquelete soterrado nun cemiterio de cidade, esa que te regalaches de aprendendo cousas do alén que non sabías. Ben podes escoitar un menaquiño a min para rematar así.
Unha cousa que fixen con premeditación e nocturnidade podería levarme a cadea habendo testigos. Mas eu aseguroche que non foi por mal. Atende. Co ollo dividir o mercado ao enterrador de cidade, pillei o camiño da parroquia de Tal, e ali, no adro da igrexa, e axudado por un home valente, pasada medianoite, abrín a sepultura onde repousa para sempre xamais un amigo meu. Medo Papeiro. O meu amigo foi rapaz de grande inteligencia e dun espírito superior a toda a louvanza. Estudiamos xuntos na Bella Compostela e a gripe escamoteouno da miña vista. Como derradeira proba de fonda amistade, quixen faguer de regalo do ollo de vidro. Total, non lo quería para nada. Abrimos a tapa da caixa a modiño. Ben a modiño, para non escanallar o esquelete. Oh, meu amigo conservaba o traxe e os seus zapatos novos, proba de que o enterrador da aldea é mellor cristiano que o seu colega da cidade. Na cunca dereita da súa calibera pousei o ollo de vidro. Riba das súas mãos pousei un bloque de papel máis un lápiz. E arrechegándome o buraco do ouvido, díxenlle así: querido Pedro, velaí che deixo un ollo de vidro para que vexas, papel e lápiz para que escribas. Serás o rei neste cemiterio, serás o rei neste cemiterio. Mas eu pregoche que non te fagas cacique. Pasados algúns meses, virei recoller canto te escribas. Perdóname, amantiño, que non che dea un bico. Adeus, e deixalo. Se canto escribo ao meu amigo é digno de interese, asegúroche que será publicado para que compares e vexas que non é o mesmo ser soterrado no adro dunha igrexa que nun cemiterio de cidade. Regálate como poidas e non che digo máis. Nada, pois aquí estamos de varias asociacións, no nome de Roxén Roxal, pois nada, damos as grazas e dicirvos que dentro dunha semana estaremos aquí